O Deportivo dominaba e tiña que traducilo en goles. A indecisión de Iñaki atopa un desesoso de partido recarte. Este deixa a Manjarín, que tras facer un intervalo de dúbida, escribe outra páxina na historia do Deportivo. O heroe de Birmingham asinou o gol número 1000 do Deportivo da Coruña en Primeira División. Na repetición, temos como tras a asistencia de recarte o autopase forzado de Manjarín que leva o balón ao fondo das redes do Valladolid. Con 21 minutos de partido, o Deportivo xa estaba cunha vantaxe de 2-0.